Vai aprendere. Quando surgiu o personaggio di Floriano? Pois fai vai comigo 23 anos. Foi unha aposta que me ofreceu Fora de Vigo, o director de Fora de Vigo, en aquel momento. E, bueno, eu collino como unha cousa temporal, de uns anos e tal, pero vexo que isto xa vamos cumplindo un cuarto de século, que xa é moito dicir. E, nada, ahora estás inmortalizando aquí Lucas, estás inmortalizando Lucas con unha figura, e despois só queda unha animación, leválo ao cine, que son as dúas metas que me propuxen despois de ver a repercusión que tuve. Esa é a historia de Floriano. E esta de facer a escultura con o maestro Lucas? Como? Como che surdiu a idea de Lucas? Pois... Non, pois despois de ver a Lucas, eu a Lucas non conhecía, despois de ver o consulto escultórico que fixo de Valle Inclán, pois interesei-me un pouco así pola súa obra, e nada, e dixen, cando tuvemos unha reunión definitiva en Engroves, que foi o animador de todo isto, pois preguntaronme que escultor quería, dixen, quería Lucas Míguez. E nada, e hasta hoxe, a ver se sigo moito tempo así, colaborando xuntos. E Lucas, ti tes algo que engadir aquí ao artista, vos que sodes artistas, maestros, cada unha vosa especialidade, que aportarías verbalmente agora a este acontecimiento da nova escultura? Podía estar falando media hora, pillas de así. A primeira cosa é que se hai algo que temos de falar, se hai algo que para min ten unha importancia e a parte significativa de Gobe é que non solamente fixe un personaxe, sino que o mantuvo vivo e cada día ten máis interés entre a xente 25 anos. E iso dícese porque facer un chiste non quer dizer que todo o mundo fala, pero crear un personaxe e darlle vida durante o tempo que ten este home, pois xa... Ese é un. E por outro lado, que ainda falábamos fai un pouco de que para min, o que non é un tipo, non é un contrachiste, non é un home amigo que se empeza a contrachiste, se fai terrible, sino que é un filósofo, un tipo que vive, entende a vida a través de un personaxe como é o Floriano, é que interpreta unha forma de ser, un momento que nos toca vivir, interpreta unha filosofía de un tipo de xente que é como Floriano, un home de mar, un home con gramática parda, ou como se pode dicir, pero que sabe, e sabe moito máis do que parece, e sobre todo que ten que ser un tipo porque entende moito de viño, sabe se dicir así. Algo terá, non? Sí, sobre todo iso, e xa non digo nada despois como caricaturista, que iso xa é extraordinario, pero é outra faceta que vincula o que penso que tal vez non sea mellor tan, non digo conocido, tan popular, por decirlo como chiste, porque chiste o Floriano, xa non digo chiste, porque o chiste parece como que é unha coña, senón a viñeta, pois sale Pois esperemos disfrutar de moitos acontecimentos artísticos máis, non? Sí, home, supoño. É, Gogue? Sí, sí. Que as túas caricaturas... Mientras haya humor e vida, e vino tinto. Bueno, pois nada, isto queda para o recordo e para disfrute de todos. Moitas gracias. Gracias.